Sendo o día 8 de xullo de 2017, reunido no Outeiro de Rei o Padroado da Fundación Amigos de Galicia, presidido polo seu presidente Miguel Villar Costollas e actuando de secretario titular do mesmo Ramiro Varela Cid, contando co asesoramento de Jesús Busto Peteiro para tratar da concesión do 31 creo do premio do ano 2018, despois de avaliar as diferentes propostas, acorda conceder o 31 Premio Obrero de Ouro a dona María Luz Casal Paz, de nome artístico Luz Casal. Luz, eres a estrela que brila, eres o vento que zoa. Si choran, es ti que choras. Si cantan, es ti que cantas. Non precisa justificación concederle un grelo, aunque sea de ouro, a unha nena galega que se llama Luz Casal. Es un premio merecido como todos los que tiene. Unha nena de aldea de Boimorto, que se ha convertido en un gran talento y su enorme corazón es una artista global en la aldea global de la música. Cando recibí la noticia de la concesión deste premio, o Grelo de Oro, me acordé inmediatamente de mi madre, de mi añorada madre, y de aquellos días de mi infancia en Asturias, lejos, muy lejos en aquel tiempo de la tierra donde habíamos nacido la familia de tres que éramos. Durante muchos años miña nai plantou y cuidó su huerta para que cada año tuviera en su mesa sin falta el sabor amargo y profundo de esa verdura o grelo que la unía a sus primeros recuerdos. Si me permitís, se lo voy a dedicar a ella, el premio, y a todos mis familiares que tuvieron que emigrar en busca de un mejor presente y futuro. Quero subliñar que a medalla de ouro que se entrega hoxe contén a coroa do antigo reino de Galicia e o escudo da xeración Nós realizado por Castelao. Síntome moi feliz e contento de estar hoxe aquí, na entrega deste merecido grelo de ouro á nosa admirada e ben querida artista Luz Casal. Unha gallega de Boimorto, que ha conquistado el mundo con su voz, con su arte, engrandeciendo nuestro inmenso legado cultural, pero que también nos ha dado una lección de solidaridad y de compromiso social que la hace más que merecedora de este premio. Este grelo de ouro é outorgado por unha entidade capital na tupida rede social que existe en Galicia. Quero reivindicar aquí a acepción máis xenuína de rede social, aquela que alude á solidaridade, á xenerosidade e ao interese polos demais. Rede porque impida que moitos caigan na crónica marxinación ou no esquecemento, devolvéndolles ese valor fundamental que é a dignidade. E social porque implica a toda a sociedade. Todos os galegos sentímonos orgullosos de que Galicia se sitúe entre as comunidades autónomas de maior compromiso social e entre as comunidades autónomas de menor taxa de pobreza de todas as comunidades autónomas de España. Parafraseando o romano Publio Terencio, somos galegos e nada dos galegos enos alleo. Loita contra a pobreza, protección da infancia, impulso do emprego, defensa das mulleres en situacións de vulnerabilidade, atención aos emigrantes, cuidado dos retornados. A gama de actividades desta fundación é admirable. A Fundación Amigos de Galicia é unha luz para Galicia. Esa luz únese no acto que celebramos hoxe a que desprende Luz Casal coa súa música. Penso nestos momentos nunhas palabras pronunciadas por Carlos Núñez, un músico que compartiu con Luz a maravillosa versión de Negra Sol. O noso gran gaiteiro di que os galegos temos que facer do mundo a nosa casa. Levámolo facendo dende hai séculos, pero nestes últimos tempos, na miña opinión, levámolo facendo cunha forza descoñecida. Lembremos as palabras do ministro francés de Cultura, Frédéric Mitterrand, durante a imposición á nosa premiada da Medalla das Artes e as Letras de Francia, como se recordou, alá por 2009. Destacou o ministro o impacto que tivera o bolero Piensa en mí no público galo e tamén no propio ministro. Un bolero escrito por un autor mexicano. interpretado por unha galega de Boimorto, que serve de banda a unha película de un cineasta manchego. Provoca un enorme impacto en Francia. Velaí a capacidade da cultura para tender pontes. Pontes entre as persoas e os pobos. Hai sentimentos que non teñen fronteiras e hai mulleres como Luz Casal que saben interpretalos, e convertelos en letras e en músicas que xa forman parte de nós para sempre.